Coñézovos. Non os vosos nomes nin os vosos rostros, pero sí quen sodes e o que facedes. Credes que corromper a xustiza cos vosos cartos vos dá o poder. O poder de comprar os nosos corpos. O poder de someternos con impunidade sen pagar polos vosos actos. Pero estades enganados. Poder é o único que non tedes. Poida que o voso diñeiro mova o mundo. Pero non vos enganedes. Iso non vos dá o poder. Podedes comprar case todo, e a case todos. Pero hai algo que nunca poderedes comprar. O odio. Pagades por ver un espectáculo cheo de dor. Gústavos a dor. Teredes dor. Estades aquí porque lle queredes ver a cara á morte. Non vos preocupedes. Coñecerede a morte. Porque aínda que intentedes silenciarnos, aínda que intentedes someternos, aínda que roubede a nosa inocencia, o odio é o único que nos pertence. E iso dános o poder. Dante describiu o inferno dos luxuriosos como un lugar carente de luz. Hoxe nós somos a luz que extermina as tebras. Recordade ben as miñas palabras, porque isto é só o comezo.